grazas por acompañarnos neste faladoiro do IEN, no que hoxe contamos con un amigo e socio do IEN, veciño de Toicieiros, veciño do Concello de Gondomar, recén nomeado académico de número da Real Academia, como din, Real Academia Galega. O amigo Gonzalo Navaza leva traballado moito o IEN, e fora do IEN, por suposto, pero no tema da toponimia, para agasallarlo un pouco, xa que non pudemos acompañarlo lá na Coruña cando leu o seu discurso, dixemos te escribir ao IEN a falarnos de toponimia, falarnos da toponimia do Val de Miñor ou falarnos da toponimia de donde queira, do que queiras. O caso é que queríamos ter aquí. E para presentar a Gonzalo, pois quixemos darle unha pequena sorpresa e traer a un vello coñecido, amigo do IEN tamén, a Daniel, que é o que nos fai de día cando vamos de xeira por as terras do Deza. É un home que coñece moi ben a Gonzalo e que cando lle comentamos o tema dixo, pois encantado, pois é malísimo problema ningún. Agradecerle moito a Daniel a súa presenza aquí e deixo-vos con Daniel que vai facer unha pequena presentación de Gonzalo. Boas noites. Eu veño das terras da Galicia Central, de Lalín, concretamente, a patria aquí de Gonzalo, tamén daqui de outros amigos que estaban por aquí de Carlos Beixo. Nos estamos exportando talento continuamente para aquí, para estas terras do Val Miñor. Tamén vía por aí un veciño que estaba por aí Malleiro, outro portento da zona de Sillera. Bueno, cando me chamaron para que participara neste paradoiro, pois de entrada, por unha parte encantado, por outra tamén tengo responsabilidade, porque eu son máis de escribir que de falar. Cara, por iso, os meus veciños de Lalín tiveron o detalle, a honra para min, de nomearme non hai moito cronista, porque a de Lalín cando xa levaba con eso por 50 anos. Entón, cando me chamou Pablo, a quen coñezo ben nos últimos tempos, pola actividade extraordinaria que fai este Instituto de Estudos Milloráns, que entre outras actividades pois xa é a segunda vez que van a la polas terras de Deza, onde veño facendo de guía, levándoos a aqueles sitios onde estamos quedando sin xente, xa todo eso os paqui toda, como xa dixemos, estamos quedando sin xente, pero bueno, mentras haxa algo que ver. Entón, cando me chamou, dicen, non, queríamos que falaras algo de Gonzalo Navaza, pero Gonzalo Navaza eu penso que xa sabedes máis que a mí, porque o tendes aquí na rede, está aquí convosco, a súa actividade profesional, a súa actividade artística, non monto dedo, porque a verdade é que é un nome polifacético, que se enrolas aquí entre vos. Entón, dixe, eu tamén podía falar algo dos Navaza, Blanco, que son os seus antepasados e son os seus parentes alá en Lalín. Deso sí que podía falar algo, porque coñecimos a case todos. Coñezo a él desde que éramos cativos, desde que Lalín era un sitio, un lugar de 2 ou 3 mil habitantes onde nos conocíamos todos. Hasta a veces hasta pelexábamos a todos os cativos, entre varios. Dicía que eu dos Navaza sí que podía falar un pouco. Os Navaza de Lalín e de Vila de Cruz, estas cruces, el concello tamén da comarca de Deza. Lalín saíu de Vila de Cruces a primeiro do século XX, Perfecto Navaza Soto. Perfecto Navaza Soto era o pai de Gonzalo, dunha familia podente, da lá do lugar de Toiriz, a beira do Arnero, xa lindando con terras case da Coruña, moi cerca do río Ulla, que había en Coro. Dali saiu, como decíamos, Perfecto Navaza, que chegou a Lalín, seguramente con algúns cartos que llenou a familia. Ese non é así, corríxeme, que me quedando Gonzalo, porque a familia sabes que máis que a mí.
chegou con os cartos e colleu en traspaso unha tenda de ultramarinos que era dos moi notables en Lalín, Goyares, perfecto Goyares. Tiña o nome da muller dele, a Casa de Lina, un ultramarino dos cativeiros que era para aquel tempo. Naquel Lalín que medraba o abeiro da estrada nacional 525 que se acaba de abrir a final do século XIX. Aí era un pobo rúa donde todos os negocios, todo o mundo das parroquias, incluso viñeron maragatos e todo que viñan as feiras, e acabaron establecéndose neste Lalín que todos fixemos. Veu, xa digo, perfecto Navaza e ampliou aquel negocio dunha maneira notable. Puxo confitería, louza, cristal, non sei cantas cousas máis, porque chegou a vender, vino outro día unha factura, creo que do Puerto de Santa María, vendía para toda España, non xa só para Liz, non para toda a contra. Tivo que ser un comerciante brillante. Ali, eu conocino, se deu cativiño, porque eu iba ao comercio de Navaza, como a tantos outros, coa cartilla aquela que levábamos, que non era relacionamento, pero pouco menos, onde se iba apuntando todo o que se iba levando, e cando na casa tiñen algúns cartos, rebaixaban a deuda, era un comercio afiado, fiábase. En eso os demás, sempre tiveron o detalle de fiarle a xente dali. Era un comercio que de confianza para todos. Nesa época foi cando casou con Julia Blanco Iglesias, que ainda que era da parroquia de Palmou, tamén dos labregos podentes, mesmo fidalgos, que nunha das casas parece de recordar que había un blasón, e bueno, era xente, había cregos tamén, en fin, era xente, non era, digamos que era xente relativamente acomodada, non eran burgueses, porque desos non había ali. Era familia de maestros. Ela casualmente, non casualmente, naceu en Santiso, porque parte que me contaban que ali era onde a nai xa poñía a escola, era aquelas... Vivía en Santiso e tiña a escola en Mendoiro. En Mendoiro. A miña avó. Pois ali naceu, como decimos, Julia Blanco, que contraxe un matrimonio con perfecto Navaza, estableceron en Lalín, tiveron casa, e chegaron a ter un total 12 fillos. Digo así xa para abreviar, porque 12 fillos, un deles morreu o primeiro, o máis vello, morreu a máis bella, que era unha nena, morreu creo que con 2 meses de vida, e logo os outros todos, pois, podemos decir que todos eles saíron adiante, foron xente de proveito. Moitos deles seguiron unha tradición familiar, dedicándose á enseñanza, sobre todo as mulleres, eses 10. Deles, o si, quizá o máis sobranceiro, bueno, o maior deles, bueno, o cuarto, terceiro exactamente, perfecto, Chicho, que levaron, tamén seguiu por nombre do pai, porque o pai, por regaza, foi unha persoa que morreu nova. Morreu era por ano 56 con 49 anos. Deixou a viúva naqueles momentos 10 fillos, porque Gonzalo, que dicirlo, naceu, é un fillo póstumo, naceu cando xa o pai falecera. Entón, xa vos imaginades, a nai mestre, eso sí, axudaba por criadas, case sempre. Unha delas, precisamente, Elisa Pampín, Elisa Pinteo Pampín, era filla dun mestre represalial, con que compartira escola, era interesante. E, bueno, tiveron ese detalle de unha filla, pois, traballar para eles moitos anos e era como a da casa, eu recordo así. Pois a viúva non só tiña que atender a eses 10 fillos, ben criados, ademais, senón que puña a escola a todos os cativiños da lei de Lalín. Foi a primeira escola de párvulos de ouro. Aquí, quen lles fala, foi alumno dela. Recordo como unha verdadeira nai para nós. Ahora que pasaron os anos, penso nela e digo, como teria paciencia esa bondade para aturar a todos os rapacinos que tiñan na casa, porque eran todos cativos. Cando morreron non tiña ningún. Cando morreu o pai, ningún era maior de edad. Criar eses fillos todos e máis atender a todos aqueles medio cento de rapazes que estaban ali naquela escola. Unha escola que non era unha escola uso. O local era... tiña as paredes, o zócalo das paredes eran encerado. Ali todo o mundo escribía, vía os cativiños todos recreándose, facendo cousas. Ela tiña paciencia e non sei como se arranxaba para poñernos a todos cuentas, para poñernos a escribir, aquela caligrafía, todo aquilo. Ali todo o mundo aprendía. E iba a gusto. A mí creo, parte que só non me tuvo que por unha orella.
esta non sei ben por qué, pero era unha escola que se iba de moi boa gana. Dos fillos, como dicíamos, a maior parte deles se dedicaron ao ensino, sobre todo as mulleres, pero o maior deles, o que presidiu o establecemento, pois ainda hoxe funciona, xa que os herdeiros, que faleceu fai uns anos, este perfecto, Chicho, conocido ali vulgarmente, unha das actividades que tivo, unha das cousas por que se conoce tamén bastante, aparte do negocio, foi porque foi o guía, foi quen sirveu de guía ao xeólogo holandés Hilgen, que aquí non sona moito, pero era unha verdadeira autoridade, unha eminencia no deseido, andivo con el de guía por a Serra do Candán. Tal debeu ser a implicación e a amistade que tiñan, que cando o filho morreu donou ao Concello de Lalín pois todos os trebellos que tiña, aparellos incluso de costosos, mapas, traballos, estudos, todo o que tiña, deixou o Concello de Lalín, e todo por mediación de Perfecto, de Chicho, que viña a ser así como o seu albacea. Tanto deixou que cando faleceu, deixou ordenado no testamento que os seus restos se espallaran no Candán, onde ele fixera aqueles estudos, e tamén se volveu a encargar disso Chicho Navaza, o irmán de aquí de Gonzalo. Cando morreu a viúva, daría uns anos, repiteuse a mesma escena. E ali estiveron Chicho e uns poucos amigos para escagallar as cinzas da viúva. Hai un legado así no Pazo do Museo, o sea, no Pazo Liñares, ese legado de Gil está ali a exposición para que canto lo queiran ver. Ainda non se fixo xusticia con el porque habría que publicar algo máis, estudar un pouco máis, porque realmente no estranxeiro, en Holanda, ten renome este xeólogo, e aquí en Galicia, bueno, temos outras cousas, pero bueno, algún día habrá que alguén se terá que ocupar deso. Outro dos irmáns, Javier, falei hoxe con ele, despois de bastante tempo, tamén é ben conocido no eido do xornalismo, da escrita, un escritor de certa zona, publicou xa 8 ou 10 cousas, é un home moi ocurrente. Os Navaza teñen zonas inteligentes ali na liña, que responden efectivamente a ese esquema, xente formal, xente brillante en casi todos os eidos que se propón, pero sobre todo, se lle preguntas a calquera de la liña, debe decir, son moi inteligentes, o sea, é unha boa cousa, non listos, inteligentes, hai que ser matista. Entonces, decía que Gonzalo, Javier, para que vexades hasta que punto un home imaginativo. A última vez que me meteu así nun asunto, debe facer uns 15 anos, encargoume a min, a máis a meu irmão, de que buscáramos o chofer de Al Capone, porque sei que era oriundo de Parada de Largo. Era ali vemos cerca de... Tamén daba para outra novela, porque ele era para meter nunha novela. O amante de Marilín. Andaba escribindo unha novela porque ese xénero negro, por chamar de alguma maneira, vai ben. En fin, de Xavier tamén se podía facer unha verdadeira biografía porque era un personaxe. E que despois ainda queda por dicir algo tamén de Luís, economista, pois eu creo que do mellor que hai aquí, o que houve aquí en Galicia, non está xubilado, foi decano e presidente do Colexio de Economistas de Vigo, condecorado brillantemente polo seu labor nese eido e tal, moi reconocido. E ainda Félix, que moraron hai moito, como a mí, mariño mercante no seu momento, pero un mariño en terra, deixou aquelo porque o mar mete un pouco de medo, que somos de terra dentro e máis. Entón, nos últimos tempos foi funcionario, traballou incluso agora na banca, unha cosa partida que teño. Xa digo, todos estes 11 individuos, todos eles, os pais, alín deixaron onde a pegada, ainda viven algúns ali, igual as irmás, algúns viven en alín, que é unha xente moi reconocida. E si, neso temos que disputarnos un pouco, ainda que creo que hai Gonzalo Navaza para aquí, para lá, e máis para outro lado máis, un pouco, pois, o direito a presumir del. En a liña, ademais, que vou a dicir, estáse preparando tamén, estáse cocendo xa unha homenaxe del fai tempo, xa... Pero, bueno, agora, como estamos en víspera das eleccións, pode acontecer de que todo o mundo queira arrimar tanto que ao final uns por outros, pois non se faga de momento, pero sí que se está neso. O sea, algo se quere facer, igual que aquí xa tuveches bueno, tedes ese detalle, ese cara de renuncia, porque a persona nese sentido bastante molesto que fuxe das homenaxes. Eu estou aquí, ademais, sobre todo, porque tamén lle levou bastante, aparte dunha amistade vello, o semen alumno da súa nai,
que estarei sempre agradecido ser cliente e a veces apañar un caramelo tamén do seu pai, pois aparte disso temo axudado de maneira importante en algunhas cousas. A última, nunha biografía de Núñez de Tabarda, un filólogo galinense que truncou Francia moitísimo, case desconocido, e que na pista puxome Gonzalo, e ao poñerme na pista, pois, non só fixo eso, senón que preparou un limiar que non ler e tampouco e se expuso a seguir lendo no libro, entón xa non fora máis de traballo, e iso tamén eu teño que fazer, ou se non fora por el non vou ver a posto con ele. Entón demostrou que tamén, pois, pois, hasta unha xenerosidade ao poñerme a mí na pista e non vou facer el, que era o que aquecía, pero bueno, eso foi un primeiro intento, supoño que se fará máis allá. E bueno, hai veces unhas fotos que ilustran, unhas fotos que é mellor mirar para aquí, para onde están os irmãos. Hai unhos anos, ainda viven todos, daí xa creo que temos tres menos, por desgracia, a vida é así. E aí tedes os Navaza, Blanco, de Lalín, xente que deixou unha pegada. Vitoria foi profesora aquí nas escolas probadas moitos anos, que hai moita xente que tratou a Vitoria. Foi compañera nosa. Nas escolas probadas. E aí a última das fotos, a outra, esta, o grupo familiar non hai moito. Gonzalo Pedro por lá atrás, e esta é unha foto que eu me permitín facer ese día pasado, non sei, xa fai máis dun mes, cando foi tomou posesión, vamos a decir así, de académico de número da Real Academia Galega, que aí están os Navaza, non todos, porque o Javier mesmo os sabas hoxe de non poder asistir, porque, bueno, aquí o que non padece na cabeza parte do corpo, e a veces das dúas cousas, e unha se vai padecendo porque ainda está aquí para contar. E iso é o que dixe, o que vou a dicir, e o resto, pois, xa corre aquí, perdonade se me lancei un pouco, pero xunto con esa emoción, pois, teño unha certa gratitud e unha admiración por Gonzalo, que creo que queda manifesta aquí, xa digo, anuncio que próximamente, non tardará moito, levaremos a Lalín, e queira non queira, habemos de facer algo porque non merece. Moitísimas grazas, Daniel é un... xa o dixo, acaban de facer cronista oficial de Lalín, pero levaba moitas décadas sendo na práctica o cronista, e é o encargado de manter viva a memoria colectiva. Xa lle teño comentado, eu de neno admiro a Daniel, que me leva 3 ou 4 anos, ou non sei canto me pode levar, non son moitos, e eu lembro el na súa casa no barrio de abaixo, que levabas unhas... tomaba nota de cousas, de moitas cousas, era moi... só isto de estar vendo a televisión e ti tomar nota de cousas, de cousas que pasaban na tele, por exemplo. E é fillo dunha figura importantísima para a cultura local da vila de Lalín, porque o seu pai era un auténtico home orquesta, no sentido da cultura, facía cine, facía conferencias, facía... sempre en galego, en pleno franquismo, que a verdade que ali tamén chamaría máis a atención casi, os raros, pero bueno, quero dicir que dis que non se entende ben, que achegue máis o é que casi se oía. Bueno, pois moitas grazas por todo, moitas grazas por ver tanta xente, que sendo un frío pensaba que seríamos aquí 3 ou 4. Veño vos falar algunhas cousas da toponimia e da toponimia miñora. Se a mí que se di Valde Miñor, vou empezar por este comentario porque efectivamente unha vez que comezamos a traballar na documentación, o IEN ten moito que ver con isto, unha vez que comezamos a traballar coa documentación histórica do Val, descubrimos que esta forma que viña sendo habitual usar en galego Val Miñor
era a adaptación ao galego da forma que viña usándose en castellano, que era Valle Miñón, que a súa vez era a traducción da forma galega tradicional, que era Valde Miñón. O raro é que non houvese a preposición de entre Val e o nome do río, como pasa habitualmente. Entón, foi ese paso a través do castelano que fixo desaparecer a preposición. A verdade é que os dezaos, a xente de Deza, levamos tendo presenza aquí nesta zona máis de 1000 anos. Porque isto é que non sei se é coñecido, pero a familia dos Betotti, do conde Betotti, estes son xente que viviu no século X, no ano 900 e pico, que emparentaron coa monarquía de León, porque unha filla dos Betotti casou con Ordoño II. Pois este conde Betotti, conde de Deza, unha das misións públicas que se recoñecen hoxe, porque non conservamos moita documentación daquela época, pero da documentación que se conserva, sábese que repoboou, logo despois xa comento, repoboou quer decir que colleu a administración de territorios, porque cando se fala de repoboación nestas épocas medievais, moitas veces parece que é que chega xente a crear núcleos de poboación en sitios desertos, cando en realidade a continuidade da poboación estaba asegurada, xa había xente, pero estes viñeron, por decirlo así, a administrar territorios, os territorios de Toroño, que era a parte norte da diocese tudense, que mentre non se creou no século XIV a diocese de Viana do Castelo, Tui tiña territorios tamén ao sur da fronteira, máis ao norte, e estes Betotti, porque históricamente a diocese de Tui pertencera a Braga, pero desde o ano 800 e pico, esa que se inicia a chamada era Xacobea, o poder de Santiago, atraeu cara ao norte territorios que históricamente pertenceran a Braga, que eran a diocese ourensá e a diocese tudense. E a lástima que non deixaran ningún nome por aquí, porque podían deixar algún topónimo estes que viñeron, pero aí en Vilaverde, xa pasada a raya, indo na estrada que vai de Valença cara a esquerda, cara a Melgaso, bueno, continuando, en Vilaverde hai unha parroquia que se chama hoxe Dos Amos. Ese Dos Amos son dezanos, é dicir, xente de Deza. Creo que é o único topónimo derivado de Deza que hai por aí na península, ainda que agora teño hai un coñecido meu que traballa en Aragón que cree que a localidade de Deza, na provincia de Soria, é un eco de Deza galega, cree este. Non hai moita información, pero a cronoloxía leva a pensar que non é unha poboación antiga e que lle impoñan un nome prerromano a unha poboación antiga, non se entende, esa palabra de onde a sacan. Pois moitas veces isto sucede cando un topónimo o levan a outro lado. Chámase eco cando se imita un topónimo de outro sitio, non sei, pois, como Baiona, vou empezar xa por isto, porque Baiona é felizmente eco da Baiona francesa. Isto supoño que xa todo o mundo sabe, pero o nome de Baiona, dos tres nomes dos concellos miñoráns, Baiona é o máis recente, porque é unha creación do século XIII, dos inicios do século XIII. Bueno, 1201, como é sabido, cando o rei Afonso IX, ese que ten a estatua ali na entrada, agora na entrada de Baiona, eu chamolle rei Don Afonso, tei por chamarlle Don Afonso, sempre temos este problema coas tecnoloxías, porque históricamente era o rei Afonso VIII, pero no século XIX a historiografía española alterou os ordinais dos reis da Idade Media e xuntou a monarquía galaico-leonesa e os reis de Galicia de León cos de Castela, e entón había dous reis chamados Afonso VIII, o de Castela, que foi sogro deste durante unha temporada, e máis o de aquí. En realidade o de Castela non computaba, non sei se isto é sabido, pero o que hoxe coñecemos nós como Afonso X, o sabio, empezou a chamarse Afonso X, pois hai 180 anos, antes era Afonso el nono, aparecen así, alguén busca en Google, sei, calquera libro deste rei,
nunha edición antiga, as 7 partidas, ou busca 7 partidas, nos titulares das edicións que se facían no século XIX, a principios do XIX, no XVIII, con aí, las 7 partidas escritas por el sabio rei Don Alonso el Nono, era o noveno, e cambiaronos todos unha... Entón eu cando falo deste rei, é o rei de final do século XII e inicio do XIII, seguramente o máis galego dos reis medievais nosos, sempre había que andar dicindo Afonso VIII chamado noveno, como fai Anselmo, que sempre... Pero, ao final a copa é unha liña inteira falando del, entón eu xa decidí chamarlle Don Afonso a este, porque era o nome tradicional que tiña aquí, porque ademais sobrevive na toponiña galega con ese nome, que é unha ponte que mandou construir el mesmo no último tramo do Tambre. En realidad era unha ponte para promover a chegada dos peregrinos que viñan por mar e chegaban ao porto do Muro, chamaban o que hoxe é a vila de Muros, os que viñan por Fisterra, por aí, para cruzar o Tambre e a cada Compostela tiñan que pasar por esa ponte que se chamou a ponte de Don Afonso. Co tempo pasou a ponte Don Afonso e ao tempo interpretaron ese do como se fora o artigo e se chaman a ponte Nafonso, que dou o N de Don pegadiño no A de Afonso. Que a todo isto, outro comentario acerca desta zona tamén. Afonso era na Idade Media posiblemente o patronímico máis común de toda a terra ou polo menos da área máis occidental da terra de Toloño, pero tamén na zona do sur. Hoxe na zona do sur, é dicir, na zona portuguesa, do que antigamente era a diocese de Tui, Afonso continúa sendo un apelido moi frecuente. Na zona, en cambio, do norte pasaron a castelanizarnos todos en Alonso. Eu ás veces teño comentado con os meus alumnos de por aquí, a xente desta zona tende a parecer que Alonso é un apelido relativamente común. O do resto de Galicia non é nada frecuente, é insólito, porque é moi característico desta zona. Todo isto viña con todo o rei, e volvo a tomar o rei. Este Afonso, Don Afonso, un rei de 1188-1230, botou 42 anos no poder e son os anos de máximo esplendor do fenómeno xacobeo. El asistiu á inauguración do Pórtico da Gloria. Xa era fillo de Fernando II, outro gran promotor das peregrinacións de Santiago. Tanto o seu pai como el son os grandes reis medievais que se din a si mesmos galegos, que se sentían vinculados con Galicia. Hoxe a historiografía chamalles Fernando II de León e Afonso IX de León, pero a verdade é que os leoneses tiñanos por un pouco demasiado galegos, excesivamente visto a perspectiva leonesa. O pai Fernando II morreu nas proximidades de León, e o fillo, cando acudiu a enterrar ao pai, cando chegou ali, os nobres leoneses esconderan o cadáver, porque como deixara escrito que quería que o enterrasen na catedral compostelá, pois os leoneses opoñíanse que a monarquía se vinculase tanto con Santiago, e tardou un ricato tempo en recuperar o cadáver, e trouxo, e hoxe tanto o pai, Fernando II, como o propio fillo, o rei Afonso, están enterrados no Panteón Real da Catedral de Santiago, que é un panteón real que está aí como medio ocultado, como se estorbase esa memoria dunha época medieval en que os reis de Galicia e de León eran reis galegos, e realmente era... Hoxe vimos ali o Panteón Real na Catedral, está ali enterradiño o señor, e debaixo nun rótulo recente grabado na pedra que pon Alfonso VIII de León. E de León que pinta aquí, pois ese tipo de... Bueno, pois este rei deulle por cambiar. Hai un fenómeno no século XII e inicios do XIII que é o nacemento da sociedade urbana, dicilo así, o nacemento da burguesía, que ten que ver, porque ata esa época a xente dividíase entre nobres e a xente común que eran servos dos nobres.
pero hai unha serie de poboacións, sobre todo aquelas onde o señor local é o rei, o que se chama poboacións reguengas, onde a monarquía, para que esas poboacións, de outras razóns, para que esas poboacións aumenten de número de habitantes, pero tamén teñen outros objetivos, un tipo de ordenación do territorio, concédelles unha carta foral, ou un foro, unha carta de poboamento, como se lle chame, aos veciños, é dicir, danlles unha serie de dereitos aos veciños, dereitos que non teñen o campesiñado que é servo de outros señores, pero os que son servos do rei, dalles uns certos dereitos, e dá uns certos privilegios a quen vai a vivir ali, e son as localidades reguengas, que son de señorío real, as que empezan a desenvolver unha sociedade urbana. En Galicia realmente nunca houve un gran desenvolvemento urbano, pois entre outras cousas, porque tampouco houve moito empeño da monarquía en promovelo, pero estes dous reis, que finais do 12 e inicios do 13, fixérono, como empezou o pai, o fillo tamén continuou facendo, cando concedía carta foral a unha localidade, cambiaba o nome. A moda empezou a poñer o seu pai cando unha localidade de Zamora que se chamaba Malgrado, o rei concedeulle unha carta e decidiu que se chamase Beneventum en latín. Malgrado, como parecía que era como de mala gana ou de tal, pois el vaille un significado contrario, tomando como nome o nome dunha localidade de antigüidade clásica en Italia, unha localidade que se chamaba Maleventum, e despois de un suceso pasaron a chamarlle Beneventum. Ese Beneventum tamén o usaron os franceses, o usaron para renomear outro lugar centos de anos despois, e o rei pareceulle graciosa esa cosa, que tamén lle cambiou o nome a Malgrado e puxolle Beneventum, que é o actual Benavente. Cando Fernando II concede esa carta de Benavente á localidade, institue un modelo de carta foral que logo o seu fillo usará con moitas localidades. E ás veces dixe claramente, o caso de Baiona, non? Baiona ten un foro específico, particular, que responde, é un modelo único, pero hai outras moitas localidades deste rei que xa din claramente, por foro de Benavente, concedelle, por exemplo, este mesmo rei cambiou o nome a unha localidade que se chamaba Faro, e puxolle de nome Coruña, é a Coruña actual. Cambiou o nome a unha localidade que se chamaba Tarás. Isto a xente que antes que trata con documentación medieval daqui desta zona andaba intrigada, de vez en cando aparece unha localidade que se chama Tarás ou Tarais, onde era o nome que tiña o que hoxe se chama a Guarda, antes de que o rei lle cambiase o nome coa concesión da carta foral e lle puxese o nome de Garda, curiosamente, porque ele tiña os modelos franceses ou que fose, pero na fala local da zona, como dicían, guardar, cuatro, non sei se sabes, é dicir, por da guarda, din guarda e non din garda, e din cuatro e non din cato. O rei quixo lle poñer garda, pero a xente usou a forma local, e por iso sobreviviu coa forma, destes hai moitos, foi o rei que lle cambiou o nome a unha localidade que se chamaba Opino, e a partir dese momento pasou a chamarse Monforte. Foi o rei que lle cambiou o nome a unha localidade que se chamaba Lazoiro, e a partir da concesión da carta foral pasou a chamarse Salvaterra. E moitas outras localidades, eu vou deter, se ven o caso de teño algunhas delas, para que deixen o de Salvaterra. Non se sabía moi ben o que significaba o nome Lazoiro previo, ou polo menos eu non o sabía, e teño-me pronunciado erradamente, agora sei porque agora teño máis información, é un derivado de lazar co valor de pescar, é un sitio de pesca, o Lazoiro que despois pasou a chamarse Salvaterra. Bueno, este rei, volvo agora a Afonso IX, no ano 1201, a localidade que se chamaba, no documento en latín, porque se conservanse copias da propia carta foral, no documento en latín chamalle Erizana a vila, pero esa é unha latinización do nome vivo que había naquela época. Como se chamaba? Pois grazas á documentación de Santa María de Oia sabemos que o nome galego que tiña era Irisán, que o nome o rei cambia o nome Irisán e chamalle Baiona. Por que lle pon ese nome? Pois é eco da Baiona francesa, ou Baiona vasca, Baiona dos vascos. Por que escolleu ese nome?
É difícil saber, as motivacións dun topónimo moitas veces son difíciles de saber, pero o rei escolleu outros nomes que teñen que ver coa promoción dos camiños de Santiago. Pois, Coruña, a Coruña, porque é unha das cidades que aparecen no Códice Calistino como as supostas conquistas de Carlomagno cando liberou de infieis o camiño que conducía ao sepulcro do apóstolo. Pois o nome de Viana, a Viana do Bolo, tamén tomando o nome dunha localidade que se menciona no Códice Calistino, pero que Viana parecía que era un derivado de Vía, de maneira que poñerlle unha localidade de Viana é como chamarlle do camiño, porque, bueno, Vía é a palabra común que en latín designa o camiño, e, por exemplo, eu teño dito moitas veces, xa teño comentado por aí, que a escolla da vieira como símbolo dos peregrinos é un produto da lingua galega. A información máis antiga que temos de que os peregrinos tiñan ese símbolo, e tamén ese minículo, porque daban uso, pero vamos, funcionaba como símbolo das peregrinacións, a vieira. A primeira información que temos é do Códice Calistino, é do século XII, non hai textos en galego, é dicir, non se escribe en galego ata o século XIII. Daquela, a lingua habitual da escrita no século XII é o latín, pero aínda que a escrita é o latín, a escolla da vieira como símbolo das peregrinacións nace da lingua galega, porque únicamente en galego o nome da vieira, que ven do latín venerea, que quere dicir de Venus, porque nunha concha de vieira naceu Venus, que lembre a pintura de Botticelli, o nacemento de Venus, os pés da deusa, hai unha concha de vieira, de maneira que vieira, o nome da concha, o nome tradicional da concha, significaba de Venus, pero que un derivado de vía en galego tamén é vieira, é dicir, a palabra venera ou venerea e a palabra viaria, que significa dos camiños, en galego dan o mesmo resultado que é vieira. Por iso escollen Viana, por iso escolle este rei Viana para poñerlle o nome a unha localidade que se chamaba previamente Robreda, nos confins de Galicia con León, non sei se é León ou é Zamora, na fronteira de León, o que hoxe é de Viana do Bolo, porque por ali entraban dos camiños. Isto é no ano 1206. Casi 20 anos máis tarde, outro rei medio asociado con este noso, con Don Afonso, que é Sancho VII, ou Sancho el Fuerte, de Navarra, que é un dos promotores da orde de Rozavales, que é unha orde de cabaleiros, ou de sacerdotes cabaleiros que teñen como misión auxiliar os peregrinos que van a Santiago, pois por unha especie de pacto co rei de Navarra, concédelles unha parroquia aos cabaleiros de Rozavales, hoxe aínda se chama Rozavales, unha parroquia aí no concello de Monforte, creo que está en Monforte, non está en Monforte, sí, é Monforte. Ahora xa non sei se é de Monforte ou é da Pobra do Rollón, que quedou a buena imagen. E o propio rei de Navarra crea unha localidade do propio camiño entre Roncesvalles, precisamente, e Pamplona, e ponlle de nome a esa localidade Viana, 20 anos máis tarde, porque xa lle puxera, se digo Viana, previamente, case 50 anos máis tarde, 1260 e tantos, Afonso III Boloñés, o rei de Portugal, tamén para que unha pequena localidade que tiña, que se chamaba até ese momento Santa María de Foz de Lima, créase ali un hospital para xoriar os peregrinos no camiño portugués. Entón o rei cambia o nome a esa localidade que se chamaba Santa María de Foz de Lima e impón o nome de Viana, e a actual Viana do Castelo, de maneira que as vianas originarias, os topónimos eran un enigma, non se sabía moi ben, ata hai uns anos non se sabía moi ben de onde veñen os nomes deses lugares chamados Viana, que tiñen algunha rareza tamén fonética, que dicir, hai, se un sitio se chama Viana, con N, en Navarra, aquí ese N debería perderse, é dicir, que se ali dirían Lozana, aquí dirían Lozana, que perdese o N, de maneira que era raro
como tiña nene unha localidade en Portugal, outra localidade en Pamplona, outra localidade en Galega, pois teñen esa mesma forma porque son relativamente tardías, non son topónimos antigos. Bueno, xa me perdí un pouco co de Viana, volvo a Baiona. Entón, o nome de Baiona, pero este é sabido porque se conservou a carta, de maneira que na propia carta, a carta foral, di e impono ean, e impoñolle, de novo, iso é o que pode ser un pouco problemático, de novo nominen Baiona, e impoñolle de novo significaba antigamente por primeira vez, é que curiosamente esa palabra foi derivando, esa expresión foi derivando que era un significado que, pois cando se di de novo parece que é que se recuncan algo que xa se fixo previamente, pero daquela do século XVII, de novo, que quería dicir por primeira vez. Este mesmo problema tiveron os filólogos que se ocuparon da edición do Lazarillo de Tormes, porque na primeira edición impresa figuraba de nuevo impresa, entón, que non estaba informado da lingua do século XVI pensaban que tiña que haber unha edición anterior, e non, que de novo quere decir por primeira vez. Bueno, pois, a carta figura, un fragmento dela figura aí ao pé da estatua onde pone impono ean novo nomine Baionam. Por que lle puxo ese nome? Pois eu creo que porque en Baiona sucede o primeiro dos milagres que se refiren atribuídos a Santiago na historia turpicia, un dos libros do Códice Calistino, que creo que tamén ten intencionalidade xacobea, porque el promoveu fundamentalmente o Porto da Coruña e o Porto de Baiona para facelos porta de entrada dos peregrinos por mar. Isto mellor é unha curiosidade, Xosé Loi xa o sabe, porque xa temos feito alguna destas excursións toponímicas polas CIES. A mí facíame gracia a veces comentar cando chegábamos a illa chamada do Faro, a central, a que na documentación antiga se chama Illa de Santo Estevo, porque tiña ali un mosteiro de Santo Estevo de Sías, que é así como aparece na documentación. Ás veces temos feito chiste de que aquí estivo o rei Don Afonso VIII, a súa muller Doña Berenguela, a súa corte cos trovadores. Este é un dos reis que promoven a cultura das cantigas occitanas en Galicia, un dos que desatan a lírica medieval en Galicia, porque se pensaba que a carta foral de Baiona fora emitida na illa de Faro, porque no papel, no documento di así, data en Faro. Ávila y la Cueva, este historiador do século XIX, este historiador de Tui, que ten unha historia da cidade de Tui e de toda a diocese, cando fala da carta foral de Baiona, pois di, foi emitida polo rei Afonso VIII nunha das illas Cíes. Entón, cando facíamos aquelas excursións, pois ali onde están as ruínas do antigo mosteiro de Santo Estevo de Sías, decíamos aos excursionistas, pois habería que imaginar aquí en cantos barcos vivían, porque viña a corte inteira, cos seus trovadores e con non sei que. Quen cree que foi dada nas Cíes a este Ávila y la Cueva, porque non interpretou que onde di da carta dada en Faro, Faro era o nome que tiña daquela o que hoxe é a Coruña, que tamén foi o mesmo rei quen lle cambiou o nome, de maneira que o rei non estivo nas Cíes, ou non creo que estivese nas Cíes, pero bueno, figura aí esa cosa. Estou falando un pouco sin plan, perdi o plan. Pero bueno, comentei o de pero vou falar primeiro dos nomes dos concellos. Baiona digo que é o máis recente porque naceu no século XIII e son raros os nomes aos que lles podemos coñecer, os topónimos aos que lles podemos coñecer data de nacemento. Precisamente son estes topónimos promovidos polos reis que teñen unha data concreta, porque senón os outros pérdese na memoria cando chegaron a ter ese nome. Bueno, o nome de Gondomar é anterior ao de Baiona, o actual de Baiona, porque procede dun nome persoal Gundemar, un dos nomes, hoxe xa non, pero en tempos a xente aprendía de memoria os nomes dos reis godos, e hai un dos reis godos que se chama Gundemar. Entón, unha vila, unha localidade, un núcleo habitado onde o señor era un tal Gundemaro,
ese sitio chamábase Vila Gundemari, que quere decir Vila do tal Gundemar. Pero, como sabedes, hai esa tradición popular que eu non me coñecía ata que cheguei aquí. Diría, por que se chama Gondomar? Porque antigamente estaba no Gondo do Mar. Non sei se é coñecida esta, pero este tipo de etimologías populares, que ás veces os especialistas desprezan, porque te parece que son ocurrencias de ignorantes, son interesantísimas, primeiro porque a literatura oral popular nacida motivada polos topónimos, e logo porque hai outra curiosidade, que o que se pensa das palabras, aínda que sexa falso, pasa a formar parte da historia das palabras. É dicir bueno, destes hai moitos exemplos de como, de maneira que a explicación popular para os topónimos, as etimologías, as lendas etimolóxicas, hai que lle chama así, as lendas etimolóxicas populares proceden, collen un nome, cando non se entende, porque son unha palabra escura, non ten nada que ver co léxico común, entón procédese por fragmentación, partese en pedaciños e atribúeselle a cada pedaciño un significado. Parecenos que é unha ocurrencia medio rara, pois este é o procedimento habitual das etimologías de Isidoro de Sevilla, porque hai unha arte etimolóxica que chega ao século XIX, porque hoxe a etimoloxía é unha ciencia que se preocupa de ver cal é a orixe e a evolución da forma e do significado de unha palabra. Pero xa existía previamente unha arte, porque era así, a arte etimolóxica, que consistía en buscar unhas palabras, saber que é o que esconde, que algo teñen que revela cal é a íntima esencia da cousa que designan. E o exemplo que sempre se cita é o de cadáver. Explicaban cadáver desta ciencia, desta arte etimolóxica de raíz isidoriana, de Isidoro de Sevilla, Isidorus hispalensis. Cadáver, ca de caro, caro carinis, carne. Caro data verminius, é de carne dada aos vermes. Cadáver, e outro, se non é vero, é ventrovato. Pero que era así é como funcionaba a etimoloxía popular. De maneira que cando a xente di Gondomar non estaba no Gondo do Mar, está respondendo a un modelo de interpretación das palabras con séculos de arraigo. E funcionaba así. Os de Nigrán, non sei se é coñecido tamén, de Nigrán, porque se chama así porque houve un ano que viñeron, non sei se é porque choveu de máis ou porque choveu de menos, ou que houve tan estragaron as collitas e non quedou Nigrán. Non sei se o coñecedes tamén, e é curioso porque intervén por... É que a nos decíamos na escola, don Manuel Rivero dicía na escola, literalmente, la de lana e lin de lino. Explicábase así, partes en pedazos, e a cada pedazo dáselles un significado. Esta é a forma habitual de algunhas destas etimologías populares. Recolleunas por escrito José María Álvarez Blázquez nun libriño que se chama Os nomes da terra. El non asina co seu nome, asina co nome de Celso de Bayón. Recolleu algunhas destas e algunhas son moi simpáticas, a mellor xa tedes oído delas, para o Castro de Caldelas, imaginan que ven un fulano a pedirlle a man da filla do conde de Lemos, non sei se é de Lemos ou de Iván, veño a pedir a man. Bueno, eso. Hai que dar unha información previa, ten a gracia narrativa, porque imagina unha escena, entón hai que narrala as técnicas normais da narración. Entón, unha información previa que hai que dar é que este fulano que lle vai pedir a man da filla ao señor conde chámase Castro, porque o chiste consiste en que lle di señor conde, veño a pedir a man da súa filla, e dice o outro Castro Caldenas. Bueno, pues de Nigrán non me encontran esta. Bueno, estaba indo por os de Gundemar. Os nomes, Gundemar é un nome xermánico. Marus, non sei ora exactamente que é o que significa. O Gund inicial é o mesmo que o Gund de Gundisalvos, de onde ven Gonzalo, é Gonzalo. O de Guntín, aí hai un Guntín en Correios, creo que é. Ese Gund. Tamén é interesante comentar que estes nomes de orixe xermánica, a xente xa non falaba nin unha lingua xermánica, nin nada, tiñen esa tradición,
Entón, tiñan, como decirlo así, elementos onomásticos e combinábanos, pero non lle sabían o significado, combinábanos o seu xeito. Os especialistas nestas cousas explican como os nomes xermánicos que se utilizaron en toda a península hispánica, a xente non sabía o que significaban. O primeiro exemplo que se cita é o do nome de Fernando, porque Fredinandus ou como sexa a forma latina, o primeiro elemento frito significa pacífico e cauteloso, en cambio o segundo elemento nando significa atrevido e ousado, é dicir, contradíse entre eles. A xente non sabía o que significaba. Por eso comento ás veces, por exemplo, o nome da parroquia de Mañufe ven do nome persoal de orixe xermánica Maniulfus. A primeira parte, ese man, significaba home, é o mesmo que home en inglés, man. O segundo elemento, ulfus, significaba lobo, tamén está presente en Adolfo, en todos estes. Wolf, é o mesmo que o wolf do inglés, ulfus. Man significaba home, ulfus significaba lobo, pero non podemos decir que Maniulfus significase home-lobo. Non, eles combinaban. Maniulfo era un nome, sin máis. Porque senón, digo, Maniulfo ou un home-lobo, era un tipo que se chamaba así. E o que máis me interesa comentar é que, a diferencia contra o que se podería pensar, os nomes de orixe xermánica, é dicir, os nomes do repertorio onomástico que trouxeron os suevos e os visigodos, non estaban precisamente de moda no tempo dos suevos. É dicir, que un individuo se chamase Maniulfus non significa que fose suevo ou visigodo, máis ben, bueno, pode darse algún caso. Agora vou comentar o de Gondomar, pero cando se puxeron de moda eses nomes, non é no tempo dos suevos e dos visigodos, sino máis ben é contra finais do primeiro milenio, no século IX e no século X, porque de repente, por razóns case, digamos, ideolóxicas, porque nos reinos cristianos do norte peninsular, non sei se podemos chamar así, unha excusa, inventouse unha excusa, porque ás veces son unhas excusas, uns buscan a justificación de que hai armas de destrucción masiva para invadir un país, pois para combater os outros españois que eran de religión musulmana, non eran mouros ocupando o territorio, eran xente tan hispana como os do norte, pero tiñan por religión a musulmana. Nos reinos cristianos do norte, para justificar o saqueo dos veciños do sur, pois creouse o mito da reconstrucción do antigo reino godo. Entón empezaron a poñerse de moda moitos nomes xermánicos que no tempo das monarquías xermánicas, sueva e visigoda, mellor, había alguna xente que se chamaba así, pero alrededor do ano 800 e pico, e sobre todo no 900, entón empezou a haber moitísima xente, e estaban de moda eses nomes, e non coinciden coa época dos suevos e dos visigodos. É dicir, non porque nun sitio haxa moitos topónimos que teñen a súa orixe nun nome xermánico, significa que aí houve moitos suevos ou moitos godos, non, simplemente que a moda aí, aquela moda daquela época, cundiu máis. En cambio, Gondomar, do recordo, curiosamente, hoxe nós dispoñemos dunhas bases de datos de documentación medieval, a xente que traballa nestas cousas podes acceder a elas desde internet. Unha chamase o Codolga, Corpus Documentale Latinum Galaeci, onde explica, onde se recollen toda a documentación medieval galega, escrita en latín. E logo hai outra cosa que se chama o Temilga, tesouro informativo, tesouro medieval informatizado da lingua galega, que tamén é unha base de datos de documentos medievais, pero xa escritos en galego e non en latín. Pero con esas dúas ferramentas podemos coñecer moitísimo acerca dos nomes, ou temos moitísima información acerca dos nomes medievais e dos topónimos e cosas daquela época. Pois ben, no Codolga non hai moitos gondemaros, a maior parte da documentación é do século IX cara aquí. Antes do IX temos moi pouca documentación, estamos contadas. E non hai moitos gondemaros, pero sabemos que houve un gondemaro que foi un dos reis godos, tamén é coñecido un bispo de Coimbra con ese mesmo nome, e todos son de época moi antiga, de maneira que é probable que este gondemaro sí que sexa
o que deu nome a Gondomar, onde eu sei que é do século VII ou do VI, que sí que pode ser moi antigo, porque ese é un dos nomes que logo, contra finais do primeiro milenio, xa non continuaba usándose. Se continuase usándose, pois podía ser máis tardío. Bueno, isto viña a conto de Gondomar. Gondomar chamase Gondomar porque houve un señor local que se chamaba Gondemar. Hai outro Gondomar, como sabedes, cerca do Porto, en Portugal. Hai outros dous Gondomar galegos. Un deles é unha parroquia do Concello de Outes, que creo que xa houve un hermanamento deste Gondomar por de... Ai, non, estou me confundindo, de repente, non. Confundime, houve un hermanamento dos de Valadares, unha parroquia de Valadares, nada, Gondomar, sí, Gondomar creo que é na estrada onde vai, e non houve hermanamento ningún, disculpade. E non sei se co portugués houve un nome. Sí. Co portugués sí. E cando comprabas na IKEA do Porto, que dabas o enderezo para que te mandaran, pois confundíanse moito, porque claro, cando dabas o enderezo de Gondomar era reparto gratuito, porque lles quedaba casi ao lado, e cando explicabas que non era o Gondomar que teñen ali, tiñen que volver a fazer outro reparto. Bueno, e o terceiro é de Nigrán. Nigrán non se sabía moi ben, porque non había documentación, aínda hoxe non temos documentación suficiente, pero a documentación que temos dos séculos XI e XII, onde aparece como Nigrán, un tilde de nasalidade, leva a pensar que era unha forma feminina, é dicir, que en latín era Nigrana. Nigrana é unha forma feita a partir dun nome persoal de orixe latina. Os nomes latinos, os nomes de orixe latina, os nomes que nos deixaron os romanos e logo outros que eran de orixe latina que trouxe o cristianismo, forman topónimos normalmente a partir da forma do xenitivo. Un tipo chamado, como pasa con un tipo chamado Gundemarus, era o dono dunha vila e se chamábase Vila Gundemari. Gundemari quere decir de Gundemaro, como cando decimos Corpus Christi, Christi quere decir de Cristo. Bueno, pois, ese procedimento de formarlo a partir do xenitivo dun nome persoal é un procedimento relativamente tardío, é dicir, que empeza xa cando acaba o Imperio Romano e dura pois casi ata o ano 1000. É o máis habitual, é dicir, nomes que veñen do nome persoal do seu señor hai centos de anos formanse a partir do modo do xenitivo dese nome. Pero antes houve outro procedimento que era facer un adxetivo. O adxetivo se chamaba Laurentius, imaginade, decir, Lourenzo. Pois a vila non lle chamaban Vila Laurenti, de onde viría Lourente, por exemplo, sino que lle chamaban Vila Laurentiana. Esas son un pouco anteriores. De onde ven Lourenzán, Vila Nova de Lourenzán, en Lugo. Ou ven Lourizán, en Pontevedra. Laurentiana, Vila Laurentiana. Bueno, pois como Nigrán aparece con esa forma na época medieval, Nigrán, con dous as que demostran que viñan adxetivos, entón, seguramente a forma latina era Vila Nigrana. E Nigrana quere decir de Níger. Níger era o nome do fulano. Níger quere decir negro, pero era un nome de persoa. Cando digo quere decir tal cousa, a xente non pensaba, igual que cando dixen antes o de Maniulfus, etc. A xente, cando un nome persoal coincide con unha palabra común, é como se houvese un tabique na cabeza e non asocia ao nome común. É dicir, é máis fácil que un estranxeiro quede asombrado de que aquí haxa mulleres que se chaman Angustias ou que se chaman que non nos coita habitualmente, porque non parece que son como dúas cousas distintas. O nome propio xa non se lle busca un significado. Claudius en latín significaba coxo e era un dos nomes, por iso deambular claudicante, cando coxea claudicar e coxear probablemente. Pero cando lle poñían o nome a unha filla chamabanlle Claudia, é que non lle chamaban coxa, aínda que nacese con ese significado originariamente e aínda que fose a mesma palabra, apartaban, igual que cando hoxe lle chamamos a xente que se chama Dolores. O problema é que se lle quere traducir o nome a outras linguas, como se facía antigamente, que se traducían os nomes propios. Verne chamábase Julio,
Marx chamábase Carlos, Nietzsche chamábase Federico, traducíanse os nomes a xente. Hoxe xa non se fai, o século XX xa deixou de facerse, pero antes do século XX se diría Juan Lennon, ou traducíanse os nomes. Bueno, comentei este nome de Nigrán, xa non sei moi ben, Nigrán, Bayona, Gondomar, Miñor, como casi todos os nomes de importancia, dos ríos de importancia, é un nome prerromano. Isto sucede aquí, en toda Europa, imagino que tal vez en todo o mundo. Os nomes que sobreviven máis o paso do tempo e os cambios de culturas e os cambios de linguas son os nomes que abranguen territorios extensos. Calquera entende que cambiar, bueno, se é un regatiño pequeno, un río pequeno, o propio nome de Miñor, que nos comentar agora, cambiou de hoxe chamase Miñor unha cousa distinta da que se chamaba no século XII. Xa me estaba dicindo que calquera entende que para cambiarlle o nome a un curso de auga que ten como moito 3 km de percorrido, o río das Rasas chamase río dos Amados, un pouco máis arriba é río da Cañota, e un pouco máis arriba é río, ten diferentes nomes. Pero os ríos de importancia teñen un mesmo nome e non se lles cambia porque habría que poñer de acordo moitísima xente para cambiarle o nome ao río. Cambiarle o nome ao Miño, que ven desde lá de... bueno, xa entendedes. Bueno, comentaba que o Miñor, curiosamente, nun documento do século XII, que é a delimitación do couto de Vilaza, tempo de da Raíña Urraca, sendo Raimundo de Borgoña tenente intolonio, é dicir, tiña un cargo de certa importancia, o conde Raimundo de Borgoña, faise a delimitación do couto de Vilaza e chamanlle río Miñor, o que ven de Vincios, bueno, aparece o Pelagum Nigrum no propio documento, que é o negro de aí de Vincios. É dicir, que ese tramo, o tramo norte, o brazo norte, por dicirlo así, os dos brazos principais do río Miñor, son o que ven de Vincios e o que ven de Tietos, en Borgadans, e de Couso. O grande é o de Couso, si, o grande é de Couso e o outro venlle de Afluente. Pois, históricamente, era o do norte o que se chamaba, o que chamaban Miñor, ou polo menos neses documentos. Tamén sucede con frecuencia que os nomes, ou moitos ríos, teñen un nome ben definido cando o río xa ten certa importancia e os afluentes ou o tramo inicial non sempre están claros. Nos, o río de Lalín, por exemplo, o río hai o Deza e teñen un afluente que era o Dezón, que ven o nome do actual concello de Dozón. Isto é moi habitual nos ríos que un afluente teña como nome un derivado do nome do río principal. O Deza e Dozón, igual que hai o Avia, un dos afluentes do Avia, e o río Avión, do Ribeiro, e ven o nome do concello de Avión, non ten que ver cos aparellos. Pero de toda a península, o Arlanzón é un afluente do río Arlanza, ainda que acabe en On, ese On tiña valor de diminutivo, e outros diminutivos. Por exemplo, o río principal do val que forma o val de Vigo, hoxe é coñecido como río Lagares. Lagares era unha denominación que tiña na zona da Xunqueira de Coruxo. Na documentación medieval aparece de maneira sistemática como río Sárdoma. Hoxe, o feito de haber ali unha parroquia que se chama Sárdoma, sabendo que Sar, que esa raíz Sar é unha raíz hidronímica, como o nome do río Sar, Santiago, ao mellor xa tiñamos unha pista para saber que o nome antigo do Lagares era Sárdoma. Pero hai outra pista mellor, que é esta de que na súa cabeceira, no curso alto, ten un afluente que se chama Sardomela. Non sei se a xente coñece, e hai en Cabral unha área e unha parte do río que se chama Sardomela. É dicir, é bastante común isto de ter un diminutivo, igual que o río Tea, ten alá na parte alta de Mondariz, unha zona que chaman o val de Tielas. Tielas é o diminutivo de Tea, en plural, varias. Sardomela, bueno, hai moitos exemplos destes. Bueno, falei do río, falei de... Eu trouxe unha lista de todos, casi mellor. Algún topónimo concreto? Arroba. Bueno,
con groba, sábese que é o que significa, o que non se ten moi claro é a que estrato histórico pertence. Sábese que groba significa unha depresión ou unha concavidade, e sábese que está emparentado, por exemplo, co inglés grove, que é un enterramento, unha cova onde se enterra. O que se dubida é unha palabra medieval que chegou ao galego cos suevos e os visigodos, a chega xermánica medieval, de cando viñeron os suevos ao final do Imperio Romano e logo os visigodos máis tarde, ou é unha palabra prerromana, porque ás veces nós temos palabras prerromanas que teñen parentes nas linguas xermánicas ou noutras linguas e non é fácil saber se nos chegou na época medieval, é dicir, se é un xermanismo ou é unha palabra prerromana. Groba é unha depresión no terreo, natural ou ás veces artificial. Vos que andades con cosas destas de minería, con frecuencia, os restos de explotacións mineiras dos romanos, hoxe son chamadas groba ou derivados. É dicir, que a palabra continuou viva moito tempo, pero non sabemos se lle chamou groba unha vez que, é dicir, se a palabra groba chegou, imaginade, no século VI, entón ese sitios empezaría a chamar así a partir do século VI. Pero hai xente que sospeita que xa tiñamos nós aquí unha groba prerromana cando logo chegou a palabra de orixe xermánica, pero eses grow do inglés e a nosa groba están emparentados. Porque a Serra da Groba se chama groba, eu non sei cal pode ser a depresión que a marca. Eu con frecuencia baixado, vindo de Vincios cara abaixo, pillando a groba de frente, as propias caídas do monte teñen como unha depresión nas ladeiras que a mellor é esa. Unha cosa é saber a motivación do topónimo, con frecuencia se nos escapa, e sabemos o que significa, pero cal foi a realidade física que condicionou, pois, non sei, pero groba repítese moito por aí. Os apelidos están moi estreitamente relacionados cos topónimos. Entón, o apelido groba é un apelido típico do condado, como sabedes, especialmente de Ponteareas, porque hai ali os topónimos correspondentes. Grove. En cambio, grove é outra cousa, claro, ás veces coinciden. De grove temos documentación antiga onde aparece como ínsula o cobre. O cobre, ese bre, é o mesmo que temos en Sillobre, Barallobre, ás veces perde o R porque vai para a sílaba anterior, como no Lestrobe, en Lestrobe, o R, ou no Castrobe, como se había un R en Castro, pois perde o R final de bre. Ese bre ven significando máis ou menos Castro. Os lingüistas, mesmo os máis inimigos de aceptar un sustrato celta na Galicia prehistórica, mesmo os máis inimigos, Menéndez Pidal ou outros, teñen que aceptar que os topónimos, eses galegos que acaban en bre, son celtísimos, porque ese bre, con ese significado, só sobrevive nas linguas originariamente célticas. O cobre, chamábase ínsula o cobre. O de ínsula é problemático, porque na época medieval e aínda no galego de hoxe, ínsula pode significar unha illa, pero tamén pode significar unha península, o sitio onde confluen dous ríos, no medio chámaselle con frecuencia ínsula. Entón, eu sei, a punta a vila de Laxe, a punta que ten a propia vila que mete no mar, é a punta de ínsula, e é un cabo, eso nunca foi unha illa. Entón, cando nos documentos medievais aparece como ínsula o cobre, era unha illa realmente ou xa era unha península? Moita xente que acepta literalmente que pon ali ínsula pensa que era unha illa, pero curiosamente nas doazóns da monarquía e na documentación máis remota vinculada coa catedral de Compostela, que hai donativos dos reis onde lle conceden a Igrexa de Santiago prácticamente o dominio das illas que hoxe son as illas atlánticas. Entón enuméranse desde Sálvora as días e non mencionan o Grove polo medio. Entón mencionan Cortegada, que é moito máis pequena. Entón hai xente que cree que era unha península, e cando aparece como
ínsula, o cobre quer dicir península, e non como illa. Pero bueno, e ahora imos ao outro, o cobre, que é ese oc. Non hai dúbida, é dicir, a xente sabe, é unha raíz indoeuropea que significa punta. Nas linguas indoeuropeas máis coñecidas, o latín e no grego, iso dice ac, con a, ac. Daí ven acutus, que significa agudo, daí ven acúpula, agulla, daí ven acis, é un dardo, un tal, é unha cosa que pincha, sempre son cosas en punta. Ac, o acebo, chamase acebo porque é acifolio, ten follas con puntas. E en grego tamén ac, acrópolis, que está na punta. En cambio, as linguas indoeuropeas, é dicir, a mesma familia do grego, do latín, pero máis atlánticas, a variante que temos é como oc. Pasa o mesmo ca palabra, unha palabra moi común, isto ten que ver co nome da parroquia de Couso. Unha palabra moi común, de orixe latina é cava. Cava, significa unha excavación, por iso dicimos excava. Latín era cava. Resulta que en boa parte da península, en toda a zona occidental da península, dicían cova. En tempos pensouse, en tempos de Menéndez Pidal, pensábase, pois, o exército romano, ao mellor viñan algúns que non falaban propiamente latín do bo, sino que era un latín dialectal e tiñan unha variante con o. Isto é o que se pensaba. Hoxe pensase que non, que aquí xa existía unha variante con o, e ainda que chegou a palabra cava con a, aquí existía a palabra co, pois decimos cova, por iso que está na di cueva. Non é propiamente do latín, sino unha variante que xa había aquí. Pois a mesma relación entre eles teñen un a, onde estes tiñan un o, pasa con esa raíz o, que significa punta. Onde o grego e o latín teñen ac, acutus, agudo, cousa puntiaguda, aquí dicíase oc, de maneira que ese oc, en o cobre, significa o castro da punta. Da punta, porque está nunha punta da... Ese é dos menos problemáticos, así como outros, tipo o barallobre ou tal, non sabe moi ben, ou sillobre, ou canzobre, que é o primeiro elemento, no do grove non hai. Bueno, entón, o grove e a groa, aínda que son parecidos, son cousas distintas. Sí, cousas distintas. Deberían escribirse os dous con B, que venimos para xa da cousa máis ortográfica. En cambio, na Comisión de Toponimia ou no Seminario de Onomástica da Academia deixouse quedar o grove con V porque ten xa moitos séculos de consolidación esa grafía e non é cousa de andar remexendo para volver a grafía etimolóxica. É dicir, ven unha palabra que tiña B, sí, pero levan 600 anos escribindo con V. Entón, cando unha palabra é unha palabra escura, é dicir, non é como ribeira. A palabra ribeira é unha palabra común, se un sitio se chama ribeira debe escribirse como se escribe o substantivo común ribeira. Esa é a norma. Pero unha palabra que non se entende o que é, unha palabra dunha lingua prehistórica, pois se hai moita tradición de escribilo como V, xa non se lle remexe nela. É dicir, sabemos que o nome dos tíburos, unha etnia destas prerromanas, ocupaba a zona do Val do Sil, ali andaban por un lado os tíburos e por outro lado os guigurros. Bueno, pois, de Val de Guigurris ven Valdeorras e dos tíburos ven Tribes. Eses tíburos escribíase con B. Hoxe deixamos quedar Tribes con V, pois tamén pola mesma razón, é unha palabra de orixe escura, non se sabe de onde ven, non é cousa de estar modificando a grafía. Bueno, outra pregunta, moito fala. Peitieiros. Peitieiros. Bueno, vou comentar unha cosa de peitieiros porque creo que xa deixei escrito alguna vez. Porque efectivamente hai unha palabra común que é peite. Bueno, pode significar moitas cousas, pero na toponimia de Ourense hai sitios que se chaman peital, que é un sitio onde abundan uns cardos que se chaman peites. Hai un tipo de cardo que se chama pectine, que significa igual que o instrumento para peitearse, porque era o que se utilizaba para cardar alaz. Nós decimos cardar, precisamente porque se usaban cardos para alaz. Entón eu pensei que peitieiros tamén era un colectivo, un fitotopónimo, un topónimo que fai referencia á vegetación onde habería cardos deses, pensaba eu, porque tamén hai un peitieiras en Portugal feminino. E hai un Pontevedras, ou por esa zona, eu vi no hai. Bueno, pero
De Peiteiros agora temos nova información. Non está Anxo Rodríguez Lemos por aí, non? Pero foi quen creo que me deu a información. Porque eu tiña, pero máis recente. Na documentación máis antiga que temos aparece mencionado como San Miguel de Morgadáns, como se fose un anexo de Morgadáns. E no século XIV empezan vamos, já temos información de que é unha parroquia autónoma. A parroquia xa era, pero designaban así tamén como Morgadáns. E hai referencias, ainda que pareza raro, a industria dos peites. Os peites son as pezas do tear, que había aí dúas familias, porque son dúas na máis, e creo que chegan ao século XVIII. Creo que no catastro de Ensenada, efectivamente, no século XVIII ainda hai unha familia de artesáns que fabrican peites para teares. É dicir, que curiosamente, peiteiros, cando atopemos un topónimo con ese sufixo endeiro, se está en singular, pode ser un colectivo de calquera cousa. Se está en plural, temos que pensar se non será un sobrenome dos habitantes. Con frecuencia sucede así. O máis coñecido é o de Ferreiros ou Oleiros. Unha localidade onde había moita xente que se dedicaba á cerámica ou que se dedicaba ao ferro, ese sitio chamanse Ferreiros ou chamanse Oleiros. Pois de peiteiros, que eu pensaba que era pola planta, cada vez non, é que casi é unha confirmación de que existía aí esa industria dos fabricantes de peites. E entón esta rectificación tamén me afecta a outra parroquia daqui con unha rectificación parecida. Eu tamén pensei que Borreiros, a borra, é o depósito que arrastra calquera líquido. Tamén serían as borras do café, o sedimento que queda na Ulla, no río Ulla, con frecuencia onde o río fai unha volta un pouco grande, na parte máis externa desa volta, pola propia forza centrífuga, fórmanse áreas de depósitos aluviais que chamanse acumulando ali cousa que arrastra o río, e algúns deles chamanse borreiro ou cousa por estilo. Así en singular, borreiro é depósito de aluvión. Eu pensaba tamén que podía ser os borreiros de aquí porque coincide unha volta, tampouco é moi pronunciada, que dá un miñón. Pero todo me leva a pensar que Borreiros é tamén un apelido de oficio. E a xente que traballou con documentación medieval de Bayona, ou medieval non, documentación do século XVI e do XVII, na propia vila de Bayona había unha rúa dos Borreiros, non sei se alguén, e eran os tratantes de cera. Chamábanlle Borreiros os que comerciaban con cera virxe, cera en bruto, mentres que cereiros ou outros nomes eran os que xa era elaborada, os que vendían velas ou candeas ou cosas por estilo, de maneira que eu creo que peiteiros é polo oficio de algúns dos seus habitantes, e o de Borreiros tamén. Antes comentei o de Couso, dixen que estaba relacionado co de Couso, porque mencionei o de Nova. A parroquia de Couso, hai moitos Cousos por Galicia adiante, tamén en Portugal, sempre foron enigmáticos estes topónimos, porque teñen unha pinta, na documentación medieval aparecen como Causo, que non é máis que unha forma de latinizar Couso. Como a palabra latina causa dá cousa, pois inventalle un masculino que daría Couso. En principio parece... Pero non hai unha palabra latina, non hai ninguna palabra latina que poida explicalo ben. En textos medievais, por exemplo, antes falei do Códice Calistino, nunha traducción ao galego do Códice Calistino, un libro do século de finais do XIV, principios do XV, que se chama Os Milagres de Santiago, un texto narrativo onde conta milagres, prosa medieval galega. Nos Milagres de Santiago contan como teñen a cabeza de Santiago do outro, como é o que non é CBD, de Alceo, de Santiago Alceo, que tiveron tamén na Catedral de Santiago unha reliquia, ou falsa reliquia de Santiago Alceo, que a tiñan guardada nunha cousela. Cousela é un recipiente, por repetir ali. Pensábase que ese cousela era o resultado galego de capsela. Capsa, que en latín significa caixa. Caixa. É probable que Couso e todos estes teñen algún parentesco con esa cousela, pero que non veñan do latín caixa, sino que veñan da palabra que nós tiñamos, que significaba o equivalente e que quería dicir concavidade.
esa planta coñecida como un bigo de Venus, o Filicus pendulino. Un dos nomes populares que ten é couso, ou couselo, perdón, un dos nomes que ten é couselo, porque é un recipientiño, porque as follas son cóncavas. Pero isto non podes asociarlo á palabra capsa do latín, porque a capsa é un recipiente pechado, é garda dentro. En cambio, esta é simplemente unha concavidade. De maneira que direi moitos lugares chamados couso e todos teñen en común algún tipo de concavidade, e o da parroquia de aquí, creo, sospeito que o nome originario era do río, porque é o río que ven encaixado e non o propio, non as poboacións están, bueno, os que están ali no Remedo están ben altos, e os que están abaixo en San Cristóbal teñen unha zona máis ben chaira, non é unha concavidade, de maneira que é probable que fose originariamente o nome do río. Río Couso porque ven encaixado. Pero esta é unha hipótese tamén. Cando se fala cando se explica a toponimia non pasa como co léxico común ou con as palabras sábese de onde ven normalmente. Dos topónimos, a mellor temos un 70% de topónimos dos que temos certeza incontrovertible de onde veñen e cando naceron. Ou vai outro 20 que é por aproximación, seguramente. Isto é un cálculo que facía Joseph Peel, un filólogo alemán que traballou moitos anos en Portugal, que traballou moito sobre a toponimia galega. El cree que hai un 10% de topónimos que van quedar, como dir, irrevisiblemente escuros. Non sabemos de onde poden sair. A ver, algo máis. Morganás. Morganás é fácil asociar a palabra morgado. Pero a partir de morgado, non, como forma ese sufixo en ans? Na documentación medieval aparece mayoritariamente como morgadanes, ou morgadans, en latín. Empezo outra vez. Pode vir de dúas cousas posibles. Ou ben, ten algo que ver. Creo que xa de entrada temos que descartar que teña algo que ver ca condición de morgado. O morgado é o fillo primogénito de unha familia fidalga que direo. Pero non se entende, decir, non morfolóxicamente, como vai formar un derivado de morgado con ese sufixo? É medio raro. Entón, é máis fácil que teña relación con un nome persoal, Mauricatus, que existía, que ese nome Mauricato sería Mauricato, a partir do xenitivo Mauricati dá Morgade. Hai lugares chamados Morgade por Galicia de África. Entón, un lugar chamado Morgadanos pode ser ou ben Mauricatanes, a familia dun tal Mauricato, ou ben Morgadanos, é dicir, xente procedente dun lugar chamado Morgade. Se tivésemos documentos, por exemplo, do século XI ou anterior, non, sí, eu creo que os documentos máis antigos que temos de Morgadáns creo que son do 12 e non nos permiten saber con certeza se o étimo de onde viña acababa en anos ou acababa en anes. Ainda que pareza raro, se acababa en anes deriva dun nome persoal, e se acababa en anos deriva de un lugar, como eses dezanos que hoxe dá dos Seus aquí no norte de Portugal, pois xente procedente dun sitio chamado Morgade daría Morgadán. Dirá xente, pero entón viñan de fora, se viñan dun sitio chamado Morgade. É que temos indicios de que efectivamente nos últimos séculos do primeiro milenio reorganizouse o territorio, cando veo este conde de Tote e outros, porque xa digo, aquí houve unha especie de reaxuste do poder nos últimos tempos do primeiro milenio. Ese reaxuste de poder, é que en vez de estar controlado por uns, pois pasa a estar controlado de outros. Desde o punto de vista eclesiástico é evidente, porque pouco a pouco vai perdéndose a dependencia con Braga, xa digo, toda a diocese tudense e toda a diocese ourensán. É dicir, que a xente no ano imos poñer por caso, no ano 550 despois de Cristo, hai 1700 anos, 1500 anos, que vivía
había así que por estas zonas, a súa capital era Braga. 200 anos máis tarde xa estaba empezando a ser dubidosa a cousa, e desde logo, unha vez que naceu o Reino de Portugal no século XII, pois xa pasaron a depender do nome. Como houve así reaxustes de... Entón é probable que sexa se é un topónimo relativamente tardío, é máis fácil que sexa un derivado de un lugar chamado Morgade. E se é un topónimo máis antigo, pois o mellor de un individuo chamado Maurecato. Hai tamén un rei, non é rei godo, senón que é un rei do século VIII, un deses reis intrusos dos que se sabe pouca cousa, entre eles o noso Silo, o de Lonxión. Pois hai un rei no século non sei se é no 8 ou no 9 que se chama Maurecato. Pero Morgadáns, non hai outro Morgadáns, non? É o único, é un único na toponimia de Galicia, creo que sí, non? É o único. Este problema de non saber se ven un nome persoal ou se ven de un gentilicio hai no aquí porque aquí, polas características da fala de aquí, é dicir, aquí onde se di meu irmán é miña irmán, porque, por exemplo, se fose en Lalín non teríamos problema, porque se viñese dun nome persoal mauricatanes daría Mourigás, e se viñese de xente procedente de Morgade daría Morgadaos. Pero aquí dice Morgadáns para as dúas, claro. Igual pasa en Bertamiráns. Non sabemos se é xente a familia dun tal Bertomiro ou se son xente procedente dun lugar chamado Bertomiro. E non sabemos ata que apareza a documentación suficientemente antiga. Esta é unha cousa que non sucede en outros lados da península e a xente ás veces non o ten presente. Cando se fala da riqueza toponímica de Galicia, porque temos un auténtico tesouro en toponímica. Agora xa vai sendo un lugar común, pero a xente moitas veces non é consciente. Hai poucos sitios no planeta con tanta riqueza de nomes de lugar. Cando se fala de riqueza é por moita variedade, moito número, moita antigüidade, pero tamén moita variedade, porque hai sitios onde hai moitos topónimos e repítense con moitísima frecuencia. E hai moita variedade. Bueno, pois, agora sí que se me perdí, xa non sei. Estaba falando da riqueza. Sí, non, pero era por outra cosa. Non se ten en conta, é algo que non se ten en conta. A documentación. E a parte da riqueza que temos, unha das nosas fortunas, é que temos documentación desde antes do ano 1000, e moitas veces é documentación que fala de... É dicir, son raros os lugares habitados dos cales non teñamos documentación suficientemente antiga. Ás veces hai ese pequeno problema. Bueno, o topónimo máis antigo, os topónimos máis antigos que temos documentados aquí desta zona aparecen, son do século X tampouco, aparecen na documentación vinculada ao testamento de San Rosendo. Son os documentos previos á fundación do mosteiro de Santa Baia das Donas. É unha doazón que se fai a uns señores locais onde aparece mencionado Santa Eulalia, aínda non é das Donas, porque das Donas sería unha vez que se cree o mosteiro, daquela é simplemente Santa Eulalia in Mineore, Santa Baia de Miñor. Dice que está ao pé do Mons Gerasio, chamanlle o cereixo Gerasio, é dicir, que a evolución normal sería Gereixo, e logo, por interferencia da palabra cereixa, pasou a ter a forma que ten hoxe. Pero o Gerasio está emparentado con Uguerenses, o Xurés, porque segundo esa raíz Uguerasio, Uguerense, segundo Vascuas, ven significando algo así como de onde baixan as augas. Son nomes de ríos, de montes, de onde baixan ríos. O que debería saber é se quen lle puxo aquí o nome son os de Tebra, das augas que van para lá, ou se foi deste lado de aquí, das augas que veñen para aquí, porque son máis grandes as que van para lá. Non sei se aparece algún máis por aí. Bueno, aparece o nome do río, nesa documentación, e logo a partir do século XI xa hai bastante documentación medieval. E logo para moita microtoponimia, que isto calquera de vos pode consultalo na casa sin moita tal, a documentación que se conserva aí para traballar na toponimia de Miñorán
temos a documentación de Santa María de Oia, que prácticamente está toda inteira no portal Pares, en internet. Pasa que hai que saber desentrañar os documentos escritos en latín do século XII, pero que está prácticamente toda. Aquí o IEM ten unha copia da transcripción que fixo María do Carmen Pérez con Ramón Lorenzo en Santiago, que é moi útil, sobre todo se non ten a transcripción e vai mirar os documentos, pois pode. Logo hai tamén moita documentación de TUI, pero hai pouca publicada, é dicir, o día que se publique moita documentación medieval que se ten de... Por exemplo, antes falei de Couso, creo que a primeira noticia de alguén, de alguna persoa de Couso identificable, que con nome e apelido, está no expediente de beatificación de Pedro González Telmo, chamado San Telmo, que mandou facer a Ponte da Ramallosa, que era secretario do bispo de Tui, que deixou fama de santo, pero era un administrador. Pois, unha vez que morre o Pedro Rodríguez Telmo, González Telmo, inician na diocese de Tui un expediente para que o fagan santo, que ao final non é, non sei se sabedes que hai un problema aí con estes santos que temos que non o son. Bueno, pois, entón sai aí un paisano de Couso no expediente, que a quen non sei que lle pasou, entraron unhas espiñas que tiña nos ollos, entraron unhas espiñas e o santo quitou. Pois é a primeira persoa coñecida de Couso, non do Miñor, da parroquia de Couso, lembrei na obra. Bueno, a ver, alguna cousa, é un que non estiño. Tarela. A Tarela dai de Nigrán, onde está a panadería. Hai unha raíz tar que creo que significa elevación ou pendente, máis ben son sitios que teñen unha costa. Esa é a menos, ese é un diminutivo de Tara. Pero hai en Santiago de Compostela hai unha rúa que lle chamaban antigamente de Tarás, que hoxe é a Costa Bella, que vai ser da Rúa dos Loureiros a San Francisco, é unha zona moi empinada. Tarás era o nome antigo da Guarda, que tamén debe facer referencia aos seus pendentes. É unha palabra prerromana que significa costa ou pendente. Ali o... Pousa é directamente unha palabra latina, en latín dice pausa, galego Pousa, é un alto no camiño, por decir así. Pousa é un topónimo viario. Os sitios que se chaman Pousa están nunha vía pública. Entón é o sitio, ou ben onde a xente repousa. A xente espontaneamente tende a dicir chamanlle o pouso porque aí pousaban a carga que traían. Aí xa non digamos cando lle chaman, porque hai algúns que son de tipo pousafoles. Entón, a ese sitio chamabanlle pousafoles porque aí pousaban os foles. Non facía falta que pousasen foles, aí simplemente repousaban. O camiño vai en pendente, logo hai unha zona menos pendente que lle chaman pousafoles, non porque pousen foles, sino porque sería apropiada para descansar. E a mellor eses foles refírese ao alento de que vai andando e non de que a xente tende a interpretarlo da maneira máis material. E imagina que deixen ali sacos con fariña. Unha pousa igual que unha pousada. É un topónimo viario, se non está nun camiño de certa importancia, pero tamén parada e paradela, como sabedes, o nome tradicional do núcleo de poboación correspondente á parroquia de Gondomar, que hoxe é o centro de Gondomar, era Paradela. Hai que ter cuidado con estes diminutivos, porque ás veces son diminutivos replicantes de outro lugar, quero dicir. Ven a cabeza onde Lalín. En Lalín había unha parroquia que se chama Filgueira. Xente da parroquia de Filgueira crea un pequeno núcleo a finais do ano 900 a moi pouca distancia, pero xa case contra de Don Ramiro, chamanlle era Filicaria, en latín Filicariola, ou xa é Filgueiroa. Filgueira chamase Filgueira porque é un sitio onde hai fentos. Filgueiroa, nunca houve fento ningún, simplemente quere decir Filgueira pequena, como Cabreiroá, pero bueno, Cabreiroá, porque hai a Cabreira, sí, ou como Venezuela, os españoles que chegaron ali a aquela lagoa de Maracaibo, como chaman, pareceuselles a Venecia e chamaronlle Venezuela. Puxeronlle o diminutivo do
crearon un topónimo replicante, que é dicir, un topónimo provocado por outro topónimo, non pola realidade do lugar. Entón, pois, pousa Tarela, non hai moitos, pero deses con esa raíz Tara, hai outro Tarás, outra localidade que se chama Tarás, non sei onde. Antes comentei isto de Ac e Oc, xa falar de linguas prehistóricas, porque tamén hai uns topónimos prerromanos para designar montes que son de tipo Toro ou cousa parecida. Hai Tar e tamén hai Toro. A Serra de San Mamede en Ourense, toda a Serra de San Mamede, chamase, na documentación medieval, chamanlle Monte Toro. Monte Toro. E creo que hai unha parroquia do concello de Laza que se chama Toro, que é polo monte. Pois a serra que tiña tiña ese nome antigo. De maneira que ese Toro, e non que nos pareza raro, tendo un O, Tara, e Tarela, e Tarás, tendo A, están emparentados. Os tesos cumes tamén estarían emparentados con eso, non? Os tesos cumes. Sí, Os tesos, na zona de Novoneira, estás citando Novoneira, non? Na zona de Novoneira chamanlle teso a liña máis alta do... É dicir, en vez de ser un monte así, en punta, pois é alongado, toda a parte alta da corda é o teso. E ese teso ven do latín tenso. Pero nós, agora vos vou comentar un que é moi típico aquí, que nós non o temos en nosa zona, que é do verbo pendere, estar en pendente. Tamén ten un patillo que é penso, ou peso, ás veces, penso. Hai unha novela de Anxongueira que se titula Pensa nao, pensa unha nao, un barco está penso, cando non está dereito, está inclinado para un lado, é dicir, pendente. Bueno, pois estes penso e peso. Eu paso todos os días por un sitio que ven no catastro, todos os días indo da paralela a Peitieiros, e aí na primeira recta, onde está esa casa esa de turismo dos Anxos, o pé dos Anxos, que aparece no catastro e noutras fontes como pé sagrado. Non sei se lle soa alguén ter visto aí, pé sagrado. É un topónimo medio extraño, parece que estive dando moitas veces voltas, que será eso de pé sagrado, parece que ten algo que ver con religioso, ata que atopei documentación máis antiga. Antes empecé a falar de documentación e dixen, o que hai é moitísima documentación da Colexiata de Bayona, no portal Pares, que trata de cousas por aquí, pero moitísima, por sorte, porque así como da Catedral de Tui temos moi pouco, é tardía relativamente do século XVI e do XVII, pero moita. Bueno, pois paso todos os días por aí por un sitio que se chama Pé Sagrado, segundo o catastro de Rústica, que tamén se pode acceder a través de internet, porque se los sitios é que se chama. Cando vin que na documentación do 16 da Colexiata de Bayona, o sitio chamábase Peso do Agro. Eso da, pasa moitas veces, os R's que van cara atrás, é típico daqui da zona tudense, bueno, toda Galicia, os R's poden bailar dunha sílaba para outra. A palabra cabra, moitos sitios chamanlle crabra. Os pobres probes e todo este tipo de R que baila. O que nós chamamos unha congosta, que é un camiño estreito, máis baixo que os laterais. Temos unha congosta no centro urbano de Ladín, a congosta detrás do Café de Camiños. Pois, na zona viguesa ten unha variante que é difícil imaginarlo como se chega de Congosta a Quirincosta. Pero Quirincosta é o R que vai indo para atrás, e o G de Congosta despois de N que dá K, porque na zona onde se di Domingo e Manqueira, K, entón a Congosta acaba sendo Quirincosta. Pois pasa o mesmo con ese peso do agro, peso porque é pendente, como o de teso que comentamos. Está en pendente. E do agro, porque seguramente baixaban por aí, e a xente que vivise aí na áspera onde fose, baixaba por aí para as terras que cultivaba. E ese peso do agro acabou sendo un pé sagrado. Entón, claro, alguma cousa máis, Porto do Monte. Bueno. Porto do Monte non quere que lle interesar, que gusta moito o director do Guillén, o Guillermino. Pois a ver o do Porto do Molle. Pero, eu con Porto do Molle, creo que xa temos falado, non só esta cousa.
porque hai indicios de que molle unha variante local de mallo, do mallo de mallar. A min faiseme estar, bueno, pode explicarse, porque en contacto con unha consoante nasal, unha A pode alterarse en O. A xente de Baiona e a xente de, bueno, non sei se tamén parte do Concello de Gondomar, din fome en vez de fame, como din os portugueses. Eso é o M que está aí condicionado. Entón, eu admitín, non sei onde fora que víramos aquilo que nos dixo, que aquí lle chamaban molles aos mallos. Pero Molle un feixe. Un mollo en feixe. é un mollo. Un mollo. É un mollo. Entón xa me vai encaixando máis, porque, ahora conto, mollo é un derivado de mano, manolio, creo que está lá manojo, é dicir, se pode coller nunha mano. Bueno, pero aquí era máis grande, era de levar na cabeza. Non, pero en orixe é o que se colle nunha mano. Pois entón xa me van encaixando as cousas, porque estudando a toponimia de Valadares, vin que os señores, os marqueses de Valadares, os Sarmiento de Valadares, cobrabanlles como renda moitos dos seus servos varios días de malla. Hai moita documentación medieval, toda en galego, que está en época de galego, e sempre poñen de malla, de mallar, e faise referencia de que teñen que levar eles mesmos o mallo. Entón, por eso non me entraba na cabeza. Se que hai unha variante de mollo, así sí que se entende moito millón. Porque senón, que unha sílaba tónica sendo A se altere en O é raro. Por todo molle. Desde logo que non é de muelle. Como interpreta, pero que no dicionario da Real Academia Galega buscase molle e dano como sinónimo de resonce. Eso foiselle alguén aí foiselle a pinza, porque a palabra correspondente ao castelán muelle en galego é molo. Molo, unha cousa de molicie, de brandura. Pois resolvese o meu problema. É máis, é que agora que máis me chama a atención, unha vez que se rescatou un topónimo tradicional, este é o modo habitual de darlle uso a toponimia. A diferenza de outros elementos do patrimonio que requiren a mellor gastar tempo e telos acondicionados e investir cartos neles, a toponimia, canto máis se usa, máis vitalidade ten, non se desgasta, ao contrario, non require, é patrimonio que non require investimento, basta con facer que cumpran a súa función, que é designar o territorio. Pois unha vez que se restaurou, ou que se recuperou, se estaba recuperado, un microtopónimo desa zona para chamarlle Porto do Molle a toda esa área comercial, e agora van e cambian o nome e vos poñen o nome comercial. As nasas, se parece que queda sepultado o Porto do Molle, como é que non entendo ben que é o que acaba de pasar aí. Non entendo ben o que acaba de pasar. Só é unha parte. De Porto do Monte. É porque Porto? Porto é un lugar por onde un camiño cruza un obstáculo. En galego, habitualmente, os portos en masculino, o que cruza é un río. É dicir, habitualmente, en galego, porto é por onde un camiño atravesa un río. Porque o que en castelán se di puerto, de montaña, en galego con frecuencia é un feminino, tenden a ser portas ou porteras, mentres que o masculino é para o que se chamaba un porto mollado, un porto por onde un camiño cruza un río. É a mesma palabra que o inglés ford. Non sei que, pois ford é exactamente a mesma palabra, porque os dicionarios tenden a traducir o inglés ford por bao ou bajo, pero non, a palabra exacta, onde nós temos un P, eles teñen un F. Nós decimos, bueno, aquí decían pater, onde les din faber, o equivalente exacto do noso porto é o ford dos ingleses. Por iso de Oxford é Porto de Bois. É unha anécdota que xa teño contado, que a xente xa me ten oído, porque un dos topónimos do campus universitario de Vigo, que era Porto de Bois, que a miño lembra isto, non lle facía moita gracia aos de ciencias que se chamase Porto de Bois, o camiño que lles pasaba por diante da facultade. Entón,
xa chegou a dicir un home, pois eu que quería invitar a un catedrático estranxeiro, si lle teño que dicir que eu espero en Porto de Boix, a mellor non quere vir por si mancha de lavo os zapatos. E xa lle mandamos unha nota dicíndolle, pois, si ese catedrático estranxeiro é de Oxford, dirá, oi, que casualidade, eu tamén son de Porto de Boix, porque é o que significa Oxford en inglés. Pero bueno, este tipo de cousas teñen moito que ver, ou este tipo de reaccións respecto do patrimonio teñen moito que ver, e o feito de que se renomee, de que unha vez un topónimo recuperado, logo parece que non arraiga, aínda está moi presente na mentalidade da xente a percepción de que, como se o mundo rural non ten historia. Ábrese unha nova vía, bueno, isto creo que é sabido. Hai un organismo das Nacións Unidas, un grupo de expertos das Nacións Unidas para os nomes xeográficos, que leva 40 anos dando consellos como debe ser tratada a toponimia. Normalmente as recomendacións deste grupo son asumidas pola propia UNESCO e están desaconsellando continuamente isto que se chama toponimia conmemorativa e honorífica. Ábrese unha rúa, a ver a quen lla dedicamos. Sin pensar que si lle dedican a alguén a rúa, están sepultando un topónimo que a mellor ten centos de anos, que non, entre outras cosas, ademais, que non vai ser obxeto de disputas ou de controversias entre a xente, porque eu que son de Lalín, cando vim vivir a Vigo, o primeiro sitio onde vivimos foi na rúa Loriga. Loriga chamamos nosos de Lalín, en Vigo chamanlle Loriga. No seu día, este aviador paisano meu, pois deronlle unha rúa en Vigo, supostamente para honrar a súa memoria. Nin memoria, nin nada, se lle pronuncia o nome. A xente pensades que a xente sabe quen son os das rúas. Mais vale de publicar un libriño que a súa biografía ou dalos a coñecer, pero non entregarles patrimonio, porque teñen moito desto. Parece que é así. Na túa honra, imos coller aquí un lugar que ten 800 anos chamándose non sei que, e imos lle poñer o teu nome. Toma, é como dicirle, ves aquel campanario daquela igrexa románica? Zambomba, fala, na túa honra, fala, ten algo de que. Ahora que dices iso, sorpréndeme que na vosa vila as rúas ABC, no, resolveuse. Menos mal. No, ese era un problema que tiñamos desde hai tempo, pode dar fe Daniel, de que precisamente era escandaloso ese asunto. Foi bastante polémico porque creouse unha especie de comisión de toponimia local, e, en fondo, as veces a deixei de ir porque vin que a deriva que levaba a cosa era... Porque hai xente empeñada en manter esta idea de que as rúas dunha localidade son unha especie de panteón de ilustres. E entón, cando unha compañeira miña, Luz Méndez, que tamén forma parte da Comisión de Toponimia, propoñía, se un sitio se chamaba non sei que, porque chamarlle como se chamou históricamente, e había xente, non, hai que homenaxear a non sei quen ou represaliar, porque moitas veces os argumentos entran tamén cuestións morais polo medio, non sei que. É preferible que lle fagan unha estatua, que divulguen a súa obra, pero que non se lles entregue patrimonio, así como así. A xente tende a pensar que isto é moi antigo. O de ponerlle nomes de rúas, digo, nomes de persoas. Bueno, hai unha que se chama conmemorativa e honorífica, esta, e hai outra que se chama toponimia de repertorio, que ainda é peor, que é nomes de árboles, e de repente 50 rúas, unha chamase rúa do Sogueiro, outra rúa do Mieiro, outra rúa de Enrique, ou de Paxaros, fixaron mío con Paxaros, ou fixaron tal, pois xa digo, en xeral, cando alguén lle fala a xente da toponimia como un patrimonio inmaterial, porque agora está legislada, ademais, desde a legislación española, galega, sobre o patrimonio inmaterial, calquera de nós pode demandar a un concello porque machacou un topónimo que tiña 400 anos para poñerlle o nome de alguén, en principio. Por qué? O patrimonio, di a lei claramente, un dos elementos patrimoniais que deben ser protegidos é a toponimia tradicional. De maneira que
Pero vamos, a tendencia, digo, eu creo que cando se lle fala disto a xente acaba entendendo ben, pero de maneira espontánea a xente tende a pensar nunha rúa, non sei con quen foi ainda hai pouco, alguén que fixo algún tipo de prodigio, de heroicidade, e xa, hai que dedicarlle unha rúa, hai que dedicarlle unha rúa. Non sei por qué, non hai outras maneiras de... Bueno, Hai un dato que eu creo que é importante que se saiba aquí, seguramente casi todas as persoas que aquí están saben, e é que Gonzalo Navaza é o responsable, se mal non me equivoco, de que Nigrán teña os nomes que ten nos seus viais, camiños, rúas e demais, e traballaches nisso, non? traballei, pero aí hai unha pequena cosa que me chistou menos, que o Concello de Nigrán tendeu a denominar como se fosen rúas o que eran núcleos poboacionais. Non sei se vos fixastes isto que figura vos nos enderezos. Rúas o que é camiños. Xa máis non aspiramos. Ou camiños. Non, pero digo. Sí, por exemplo, Rúa Tarela, ¿no? Que era un barrio, ¿no? E figura como Rúa Tarela, pero que son, e hai algún, e ese tan bonito que hai, Xosé Lois, como se chama ese que ten aí un adxetivo, balinfra. Balinfra, debe ser dos poucos exemplos do adxetivo ínferus, co valor de abaixo, un balinfra, é dicir, o val de abaixo. Pois figura como se fose unha rúa de Nigrán. É igual, os nomes... O nome conservaron. É un mal menor, conservaron o nome, pero por que lle teñen que chamar rúa? Se é un núcleo de poboación. Se é un camiño. Ou se é un camiño. Non, pero digo, a moitos deles chamanlle rúas, eu vexo que teñen os rótulos como se fosen rúas, cando en realidade non, é un núcleo de poboación, é unha aldea ou é unha vila ou... Tiene personal que... Pero digo eu, entón, é que Álvaro Reinaldo, que estivo aí de técnico no Concello moitos anos, que foi compañeiro meu de internado, casi toda a familia, eu comenteille xa hai tempo, que estaba aparecendo como se fosen rúas as aldeas das parroquias de Nigrán. Comentoume que desde o Concello pensaron que favorecían a Telefónica, pero é falso, é un... circulaba aquela cousa de que se vivías nunha rúa, poñenche o teléfono, se vivías nunha aldea non. Pois non. Que non, iso mellor foi algún tempo, pero cando eles decidiron chamarlle rúas, xa non funcionaba iso. De todas maneras, iso non é patrimonio de Nigrán, en moitos sitios tamén. Lugares, digamos que o camiño principal en ese lugar lle poñen o nome do lugar, iso de corriente. Non. Que lle poñen o nome do lugar non pasa nada. O problema é cando desaparece o lugar e figura na relación dos sitios do Concello como se fosen rúas, non sabes? Sí. No lugar, e outra cosa... cosa... haber varios camiños, vamos, o camiño, digamos... E che daño o nome do lugar ao principal, sí, no, eso sí. Nigrán, ¿qué impacto puede tener Google Maps, por ejemplo? Nosotros tenemos problemas con los nombres y la localización. Con Google Maps... Que ahora es un referente para todos. Google Maps, bueno, primeiro de Google Maps, dependendo de como tiñas ti configurado o navegador, o Google Maps dache a toponimia en galego, en castelán ou en inglés. Si tes como lingua por defecto o navegador en inglés, entón podes aparecer Tarela Street. Si tes un navegador en castellano, aparecen cosas raras do tipo Puente de Arramallos, así híbridos extraños. Houve un tempo en que a norma oficial para a escrita dos topónimos en galego recomendaba poñer en minúscula os xenéricos. Entón poñer Río Miñor, río minúscula, palabra río minúscula, e Miñor en mayúscula. O nome dunha rúa, Avenida de Castelao, avenida con minúscula e Castelao con mayúscula. Pois estamos vendo o modo de cambiar esta norma, porque esta norma que nos provoca é que nas diferentes versións das diferentes linguas en Google Maps ou noutros que teñen traducción automática, as cousas que están en mayúscula deixas quedar, as que están en minúscula sustitúeas polo seu equivalente noutra lingua. Entón, se pos Río Miñor e pos o río con mayúscula, nos mapas, aínda que navegues en inglés, aparece Río Miñor. Pero se Río vai en minúscula e tes o navegador en inglés, apareceche como Miñor River ou cosas así.
Pero Google Maps de onde colles a toponimia? No caso concreto da toponiña galega, solicitoulle a Consellería de Presidencia que ten o nomenclator revisado pola Comisión de Toponiña e logo os topónimos que non se corresponden a núcleos de poboación máis ou menos revisados, é dicir que o material que se lle deu a Google Maps é relativamente bo, o problema é o traballo que se fai despois, pero eu tamén teño recibido moitas queixas de xente que me di apareceme, non me acordo agora cal era, a costa de non sei que, non sei que coñecido, apareceme como cuesta de, e dixenlle, pois é que tes como lingua por defecto no navegador castellano. Entón, Non, pero a parte que confundo, porque nós estamos non se chama caminos, caminos. bueno, non, para... Non sei se é coñecido isto, está funcionando agora desde hai un tempo, xa me sei todo, está funcionando unha cosa que se chama Galicia Nomeada, unha aplicación que hai en internet que xa pasa do medio millón de topónimos están recollidos, pero moitos deles son contribucións espontáneas de usuarios que mandan tal. E moitas delas están sen revisar, moitas delas están Deslocalizadas. ou mal Na localizadas, broma hai moitísimas que puxo aí a xente están fora de sitio, fora de sitio. E as orígenes de Camos, As as orígenes de Camos, a provincia de Camos de onde provén? Camos seguramente é prerromano, aparece como Camones no latín medieval, supoño que xa sabedes, bueno, a máis hora que hai a Galía que el va, de Camos ven o apelido, hoxe din Camões os portugueses, pero a forma antiga era Camões, e estes xente originaria de Camos aparece na documentación do século XV, o avó de Camões, antes de marchar a Portugal, hai documentación del como unha persoa importante no Concello de Pontevedra, por exemplo. Que é o que significa? Pois non sabemos ben. As palabras prerromanas non sabemos ben o que é Vincios, non sabemos ben o que é Camos, é dubidoso Vilaza, é dubidoso, sí, porque parece que é un Vila máis outra cousa, parece, pero ten pinta de que é todo enteiro e o primeiro elemento de Vilaza seguramente non é Vila. Nande vende o nome persoal Nandus, e tamén non xe ninguna vila Nandi. O curioso de Nande é que aí xa non sei se é de Mañufe, pero na documentación de Donas aparece, na máis antiga aparece como Sisnandi. Non sabemos se é un erro, porque é raro que de Sisnandi perderíamos Senande ou algo semellante e non Nande. Entón, o mellor é un erro deses primeiros documentos, pero vende un nome persoal. Eses que acaban en E, moitos deles veñen do xenitivo do nome persoal. Un individuo chamado Nandus era o señor de, normalmente, dunha casa principal, e logo as casas dos seus xente que traballaba para ele, dos seus servos. Entón era Vila Nandi, a vila de un tal Nando. Estas hai moitas, bueno, non podo buscarlas, pero que haxa moitos topónimos que veñen do nome persoal indican que houve moita creación de nomes nos últimos séculos do primeiro milenio, porque cando máis se crean nomes de lugar, formados a partir de nomes de persoa, é aí nos séculos 9 e 10, moitos. De maneira que Nande o mellor era un topónimo recente cando nos aparece na documentación desta que dixen, a máis antiga documentación relativa ao lugar onde logo se creou o Mosteiro de Donas, xa aparece, pero iso é do século X, o sea que a mellor tiña 200 anos Nande, é máis antigo, non sei, que un outro. Non chega para nada, son tantos os nomes. Pero bueno, se queredes algo. Gonzalo y a Daniel. Bueno, muchísimas gracias a vos también. Muchísimas gracias también. Vamos a paciencia también. Bueno,
isto no que se dice porque a inauguración da exposición do concurso de